Estamos de volta da publicidade, amigos, empezamos a segunda parte do programa. Ímonos ato Museo Municipal, porque ali prepárase Pablo Otero para presentarnos Colpo di Fulmine. I told you from the start, someday I'll leave you behind, 'cause I'm a wanderer. Can't hold me back. Trouble will find you if you follow my track. Forgive me, I might be wrong. Don't overthink it, just take it as it comes. I'm already crawling back to the sea. Bueno, vamos a decir que estamos outra vez con esta historia, pero nun lugar diferente. Para min, o Museo Municipal é algo moi especial. Simplemente porque é o museo desta cidade, é o noso museo, é un museo de barrio, é un museo moi vivido, e curiosamente, porque de algún xeito, dende que era bastante rapaz e que empecé a entrar por aquí a ver que había, de alguna maneira fabulei con se algún día faría unha exposición neste lugar. Logo pasaron os anos, empecé a traballar nestas historias que todos coñecemos, en un momento determinado coñecín neste mesmo lugar a Eva Torres e foi ela que me pediu de alguna maneira si podíamos facer en algún momento unha exposición, porque coñecía o meu traballo, lle interesaba, si podíamos facer unha exposición. Bueno, pois 18 anos despois daquela conversa, xa pasaron 18 anos, pois por fin temos unha exposición aquí. Entón, para min é algo como, non quero decir como pechar un ciclo, pero sí como, de alguna maneira, entrelazar algo, o sea, non? Como unha historia que de alguna maneira, queda conectada. Eu sempre teño unha tendencia así a pensar que a xente que se dedica ao mundo da cultura ou a, digamos, ás artes, non? Se pode decir así, é xente que se move, de alguna maneira, nunha especie de deriva, de naufraxio, non? Digo isto porque ten que ver moito con co que penso e ten que ver moito co meu traballo, unha especie de deriva de naufraxio, non? Vou facer unha comparación, a ver, no mundo dos mariñeiros, non sei, os que me coñecedes sabedes que me gusta moito o mar, no mundo dos mariñeiros eles distinguen entre o lugar onde hai peixes e o lugar onde non os hai, co cal é un coñecemento vital, non? Para sobrevivir e para desenrolar o seu traballo. O lugar onde hai peixes, eles chamanlle o almeiro, lugar das almas. E o lugar onde non hai peixes, chamanlle a marca do medo. Bueno, pois de alguna maneira eu sempre penso que nesa deriva de naufraxo, os artistas, poetas, músicos, xente que se move neses dous polos, non? Que explora eses dous polos. O lugar das almas, onde hai posibilidades, e o lugar da marca do medo, que é o lugar a terra ignota, non? O lugar para explorar, o lugar onde hai que atreverse, o lugar. Pois penso que están entre os dous lugares, non? É algo que me parece moi interesante. Lervos unha cousa de Virgilio Ferreira, que é un pensador portugués magnífico que desgraciadamente xa morreu, e que para min é fundamental. E sobre todo porque ten estas cousas maravillosas da literatura, non? Que un día lees unha cousa de alguén que non coñeces, que está, bueno, que é outra cabeza diferente a túa, que vive noutro país diferente ao teu, pero que de algún xeito escribe algo que é como se cho escribira a ti directamente, non? Ou que conecta de alguna maneira coa túa sensibilidade ou co teu xeito de estar no mundo, non? Como a pintura, que é un xeito maravilloso de estar no mundo. Vou vos ler isto que é moi breve, porque realmente é como unha especie como de coordenada sobre que ten que ver moito co meu traballo, non? Bueno, di algo así como acercarse á ventana e mirar el cielo, ver solamente lo que cabe en su rectángulo, limitado e instantáneo, e quedarse perturbado por esa rápida aparición de la belleza que non se sabe decir. Hai un azul intenso e profundo, e en uno de los lados, el amontonamiento de unha nube blanca iluminada de sol. ¿Cómo transmitir esa revelación? ¿Cuántas formas de decir y que todas sean una ficción de lo que ahí está? Hay otra cosa de esa cosa y todos son formas ficticias de decirla. Es un cielo azul y una nube blanca en una esquina de la ventana.
pero lo que eso ha sido en su aparición se ha perdido para siempre. Pois ata aquí chegou, amigos, o noso programa de hoxe. Xa saben que poden seguir en rompecabezas@telemiño.com. Volvémonos ver moi pronto. Grazas por estar aí.